Grazas, presidente. Boa tarde, señorías. E grazas ás intérpretes que cada día co seu traballo colaboran para que se garanta o noso dereito a poder expresarnos nas nosas linguas. Entre a interpelación realizada hai 2 semanas e a moción que hoxe lles presento, todas as persoas LGTB comezaron tamén nas rúas unha campaña para seguir denunciando e para seguir pulando espacios de protección nos espazos escolares. Save the Children e FLGTB comezan a súa campaña a romper el armario para que, silenciosas e ailladas, para protexerse da violencia e defenderse do acoso, así se sinten as nosas crianzas, LGTBI, convídoas a que entren a ler esas testemunhas e colaborar para mudalo. Aportábamos datos hai 2 semanas da Rede Iberoamericana de Educación LGTBI e de FLGTB. Vou a lembrar algunhas delas. 1 de cada 4 estudantes sufre acoso nos colexios e institutos por razón de orientación sexual e identidade ou expresión de xénero. O 80% do alumnado declara que en algún momento escoitou ou recibiu insultos polas mesmas razóns. O 60% do alumnado declara ser testemuña de ciberacoso polos mesmos motivos. Un 43% de nenos e nenas sufren acoso pensando no suicidio e tantos e tantas lévano a cabo. Presentamos hoxe unha moción que pretende recuperar os espacios colectivos para mudar a situación. O gallá, cando eu tentaba rachar o meu armario, a educación acompañase medrando como este espacio común, imprescindible, universal, que rompe prexuízos, que achega na diversidade e que nos fai máis libres. Traballemos a educación, as futuras relacións co mundo das nosas crianzas dende estes espacios e, polo tanto, a nosa moción sostense en 3 puntos. Primeiro, dar cumprimento do noso marco legislativo, Declaración de Dereitos de Nenos e Nenas, Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea. Engadimos dende a nosa proposta os principios de Yogyakarta suscritos a nivel internacional, Constitución, Lei Orgánica de Educación, Lei Orgánica de Saúde Sexual e Reproductiva, etcétera, etcétera. E para isto, señorías, será imprescindible seguir avanzando no marco legislativo coa Lei Integral LGTBI, coa Lei sobre Protección Xurídica de Persoas Trans que agora mesmo están no Congreso dos Deputados. Segundo, revisemos os currículums educativos para eliminar todos os contidos discriminatorios que agora mesmo permanecen neles en relación á diversidade sexual e ás identidades de xénero. A diversidade familiar como parte da condición humana é imprescindible e sigue sin estar recollida nos nosos currículums escolares. E terceiro, que todos os espazos que rodean eses currículums educativos muden, que se fagan efectivos protocolos elaborados conxuntamente co Consello Escolar Estatal, coas entidades sociais LGTBI, co Observatorio para a Convivencia Escolar e que se loite contra o acoso de forma efectiva en colexios e en institutos, que sexan puntos seguros que non condicionen a futuro as vidas das persoas LGTBI. Outro día falaba de 4 rapaces, de 4 nenos e nenas asesinadas pola discriminación, pola rabia e pola ignorancia que se disfrazaron de suicidio. Polo tanto, vaya tamén de novo por Alan, por Diego, por Ekai e por Talía. Ningunha ou un menor chance agochados tras a burla e tras a transfobia. Hai nenos con vulva e nenas con pene. Ningunha sola asociación máis dentro das nosas escolas mancando e fomentando odio. A nosa identidade é inviolable. Non hai nada malo en nós, non hai nada malo en persoas lesbianas, gays, transexuais, bisexuais e intersexuais. Que pese sobre quen nos abandoa, que pese sobre quen gobernou contra nós, que pesen as nosas vidas sobre as súas conciencias se hoxe non apoian seguir avanzando xuntas. E remato tomando prestadas unhas verbas de Pedro Lemebel. Hai tantos niños e tantas niñas que nacerán con las alitas rotas. Y yo lo que quiero es que vuelen, compañeras, que esta revolución les deje un espacio de cielo rojo para que puedan volar libres.